Al que en caso anterior é bastante na sesión extraordinaria de onte o Bloque Nacionalista Galego mostrouse crítico coa decisión tomada polo equipo de goberno subindo as taxas, porque segundo eles, aparte de non ser o mellor momento para subirlas, non se fixe unha planificación seria. Consideramos que non é o momento máis acaído e consideramos que non ven acompañada dunha planificación seria. Non? É dicir, isto xa tiña que terse iniciado fai anos, cando os servicios estaban funcionando e cando non estábamos nesta crisis na que estamos agora, e sobre todo con criterios económicos e con criterios sociais. É dicir, non se trata simplemente de vir a un pleno con unha proposta de subida de tasas, sino que entendemos que xa tiña que vir acompañado de unha revisión dos padróns xa feita, non nos vai sirve a excusa de que o persoal do Concello anda ocupado noutros asuntos e que non lles deu tempo, é dicir, non é creíble unha, un censo de recibos no caso da agua e do lixo en torno aos 420-440 recibos, eu creo que todos os veciños danse conta de que a día de hoxe ten que haber máis enganches nas traídas de, de aguas e no tema de no tema do lixo, pois tamén o padrón necesita unha, unha actualización importante. E despois, que os servicios deixan bastante que desexar. Dende a agrupación nacionalista critican que esta suba se aplique sen criterios, polo que as taxas seguirán subindo cada ano. Nos eh, poderíamos estudiar esta subida de tasas e nos viñera acompañado a desactualización do padrón donde os custos dos servicios se repartiran entre todos os veciños que se están se, servindo deles e despois donde aparecerá unha memoria e unhas propostas serias de cara ao futuro de como se van facer que esos servicios se sean sustentables, é dicir, que se podan manter no futuro e que non simplemente o seu mantemento veña, veña se deba a que cada ano vamos ter unha subida de tasas como a que propoñen este ano e despois que se contemplen unhas melloras de cara ao futuro porque no tema, por exemplo, da, da auga, da traída de auga pois hai que lembrar que o Concello sigue por parte do equipo de goberno empeñado en facer unha planta potabilizadora nova de en torno a un millón de euros que iso, en caso de que algún día chegue a facerse pois terían que pagar os veciños e implicaría outra nova suba no recibo da agua entón, nos creemos que se se queren facer as cousas ben, hai que traer un informe onde se diga o que costa o servicio o día de hora, de agora, o que vai costar no futuro e como se vai financiar eso, non simplemente co que paguen os veciños, senón con outro tipo de medidas de, de aforro. Non? Tamén lamentan que o Partido Popular só se lembre de facer as cousas cando os obrigan. O que resulta sangrante é que por parte do equipo da goberno se acordan de facelo cando lles obligan a nivel de ministerio polo plan da xuste que houve que aprobar aí a principios e a mediados de ano. Non? E que tamén se debe de contemplar non? dentro desto pois, o que é a situación económica pola que está atravesando o Concello e debían vir outro tipo de medidas que axude a reducir esos gastos que ten o Concello a día de hoxe eh, dentro do que é un conxunto global. Non? 手が